Bo día a todas e a todos. Vamos a iniciar a orden do día do Pleno Ordinario de 29 de xuño de 2018. Pídolle disculpas si estou un pouco dispersa porque teño unha gripe importante. Antes de comenzar coa orden do día, temos pedidas dúas palabras, unha de na que vai a intervir Xaquín Rubido Muñiz, que falará en nome da Plataforma en Defensa da Ría de Arousa en relación á mina de Touro, e tamén unha petición de don Salvador García Pérez, que falará en representación da Plataforma de Afectados a explosión acontecida en Paramos, Tui. En primeiro lugar, e por un tempo de 5 minutos, ten a palabra Xaquín Rubido Muñiz, presidente da Plataforma en Defensa da Ría de Arousa. Señora Presidenta da Deputación de Pontevedra, señores deputados e deputadas, veciños e veciñas, os sectores productivos do mar decidimos que a Plataforma en Defensa da Ría de Arousa presentara en todos os concellos da Ría e máis na Deputación esta moción que vou resumir brevemente. Primeiro, quero lembrar algunhas cifras da Ría de Arousa do ano 2016 de datos procedentes da Xunta de Galicia. O 44,5% de todas as mariscadoras a pé de toda Galicia está nesta ría. O 41% de todas as embarcacións de artes menores tamén. O 68,7% de todas as bateas igualmente. O 69,9% do total de buques auxiliares de pesca e acuicultura e o 38,6% dos buques de pesca de Galicia. No mesmo ano 2016 posáronse nas lonxas de Arousa máis de 38 millóns de quilos de produtos da pesca e do marisqueo, que se traduciron en máis de 91 millóns de euros. E colleitáronse na Ría de Arousa máis de 174 millóns de quilos de mexillón, que representan máis do 70% da produción de mexillón de toda Galicia, cun valor de máis de prácticamente 78 millóns de euros. A maioría da xente vive directa ou indirectamente desta ría, porque damos traballo a outros sectores da economía, porque distribuimos riqueza e incentivamos outras actividades, os produtos da ría pasan por depuradoras, cocedorios, conserveiras, centros de conservación e posterización, procesadores, comercializadores, xeramos traballo en astraleiros, cordarías, carpintarías, montaxes, maquinarias, transportes, centros de investigación, etc. A realidade desta ría é o resultado da comunión entre os seus valores naturais e a calidade das súas aguas coa produción do mar e o turismo. Temos un modelo productivo construído ao longo dos anos polo traballo de xeracións e xeracións de homes e mulleres de Arousa, un modelo que é sostible ambiental, económica e socialmente. Se ponemos en risco a calidade das nosas augas, ponemos en risco a viabilidade do noso modelo productivo, porque a nosa actividade é a que asenta a poboación e irradia riqueza no conxunto da sociedade. O río Ulla é o máis caudaloso e longo dos que alimentan a ría, e se o río Baixa ben, aumenta a produción, e se o río Baixa contaminado, diminúe tanto a cantidade como a calidade do marisco e comenzan todos os problemas. O macroproxecto da mina de Touro vai a aumentar a drenaxe de contaminantes ácidas cara ao río Ulla, sí ou sí, porque está na cunca hidrográfica do río Ulla. E vai a afectar a nosa riqueza ambiental, a nosa riqueza productiva, a economía de todos e tamén a nosa saúde, porque os nosos produtos do mar e do campo van verse afectados, e ademais 13 concellos que representan máis de 155.000 persoas sin ter en conta a poboación estival van coller auga para beber do Ulla por debaixo da mina.
A empresa que vai executar este proxecto é a multinacional Atalaya Mining, con sede en Chipre, participada por unha empresa minera chinesa e outra suiza, e varios fondos deses que queren diñeiro rápido. Dicimos macroproxecto porque van ser 689 hectáreas de actividade mineira directa a ceo aberto o concello da Illa de Arousa, con 10 buratos inmensos e balsas de lodos contaminantes quilométricas equivalentes a 538 campos de fútbol e valados de 55 metros a 81 metros, máis alto que a Catedral de Santiago, cun risco moi alto de rotura dos diques de contención como se contempla no propio proxecto. Pero, ademais, os dereitos mineros que posúen permítenlles chegar a explotar unha superficie de 1.827 hectáreas, ou seja, o 83% da superficie do concello do Grove. Para separar o cobre van utilizar 14.825 toneladas de compostos químicos, algún deles perigoso para a vida no río máis no mar, con efectos a longo prazo. Todos sabemos as boas palabras que nos din cando queren meternos un proxecto que claramente nos perxudica, que van tomar todas as medidas de seguridade, que van restaurar a mina cando a rematen, que ten todas as garantías ambientais, que ten aval, que ten seguro. Pero todos sabemos tamén que a realidade é dito o contrario. A anterior mina de Touro, que traballou entre os 73 e 86, segue sen restaurarse 31 anos despois de ter rematado a actividade. E segue na actualidade contaminando as aguas superficiais e as soterradas de 65 km cuadrados da súa contorna, según datos analíticos de Augas de Galicia, do período entre 2008 e 2018, con parámetros de contaminación que superan os permitidos legalmente. Isto demostra que non nos podemos fiar. Resumindo, o cobre e os cartos levanos eles para fora e a contaminación quedanos a nós para toda a vida, poniendo en perigo para nós e para as xeracións futuras o noso modelo productivo. Por todo isto, pedimosvos que deixedes a un lado as vosas diferencias políticas e apoyedes esta moción, que representa os intereses de toda a ría, de todos os veciños e veciñas sin distinción de cores, e que foi aprobada por unanimidade en todos os concellos da Ría de Arousa. Precisamos vos a todos e a todas para parar este proxecto de mina e pedimos que vos poñades a traballar e que tomedes as iniciativas institucionais que consideredes oportunas para impedir que vaya adiante este proxecto mineiro. Moitas gracias. Gracias. Gracias, señor Rubido Muñiz. Sabe vostede que temos unha moción na orde do día presentada polo Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, onde fixaremos todos os grupos políticos da Deputación de Pontevedra a nosa posición en torno ás demandas que vostedes teñen feito. Pasamos agora a palabra ao señor Salvador García Pérez, que falará en representación da Plataforma de Afectados de a explosión acontecida en Paramos Tui. Bos días, señora presidenta e señores diputados. Somos a Asociación de Afectados Paramos Guillarei e, como ben sabedes, o pasado 23 de maio as nosas vidas cambiaron para sempre. E nós somos uns afortunados, a pesar de todo, pois dous dos nosos veciños xa non poden estar aquí connosco gritando para que reconstruan a súa casa. E a traxedia tórnase aínda peor se pensamos nos dous pequenos que quedaron sen pais. Pois ben, pasados xa 37 días daquela tarde de horror, moitos comenzamos a aterrizar na crúa realidade de comprender o que verdadeiramente pasou. Unha explosión que arrasou un medio barrio da Torre en Paramos e parte do Souto en Guillarei. Unha explosión que ca súa onda destruiu para sempre decenas de fogares. Porque non son só paredes, son pedazos de moitos anos de traballo e de esforzo dos nosos veciños, os que saltaron polos aires. Son tamén recordos dunha vida, momentos en familia, unha árbore que plantara a boa, aquela boneca coa que che gustaba xogar de pequena. Son as fotos, os mobles herdados ou comprados con cariño e o coche que usas para ir a túa a facer as compras. Ou tamén é o teu negocio co que das traballo a moita xente. Todo, todo desapareceu ás 16:23 horas daquela tarde na que nos estremecemos todos. E sí, 37 días despois parece que todo continúa igual, todo coberto de toldos azuis e dos cascallos daquilo que antes chamábamos vida. Sí, algúns avances se teñen feito, é verdade. Tamén sabemos que a situación alcanza magnitudes inconmensurables e que lle ven grande a calquera órgano de goberno. Pero xa pasaron 37 días e, ao igual que os veciños intentamos unirnos e comenzar a buscar solucións, esperamos o mesmo dos nosos políticos.
Porque sí, señores, necesitamos que todos, Concello, Deputación, Xunta e Goberno Central, se xunten e remen con nós na mesma dirección. O porto de destino ten que ser o mesmo para todos. Necesitamos a súa colaboración, señores, e que nos faciliten as cousas, que simplifiquen os requisitos para solicitar as axudas, porque algún dos nosos veciños non lles queda rigorosamente nada que acredite que aquel cachiño de parede era a súa casa. Precisamos que se impliquen máis e que amplíen as axudas, pois 109.000 euros no mellor dos casos non dan nin para pipas, e vostedes saben. E que dicir das segundas vivendas? Que sucede? Eses propietarios son veciños de segunda, que nin a metade daqueles cartos merecen. Pagan só a metade dos impostos. Señores, a situación é excepcional, non existe precedente, polo que necesitamos que a Administración este á altura e se comporte de maneira excepcional en todos os sentidos da palabra. Exiximos que os cartos recibidos non estén sometidos a impostos e precisamente precisamos deles xa. Non se enchan a boca dicindo que nos dan cando a lentitude en recibir axuda económica é máis que evidente. E o desentullo, quen vai arrimar o ombro e abrir a cartera para limpiarlo todo? Necesitamos sabelo xa e comenzar a traballar xa, pois se non se quitan os cascallos, pouco podemos facer coas reconstruccións. Axilidade e simplificación deberían ser dous sustantivos presentes nestes momentos en todo o que rodea a solución desta catástrofe. Pedimos tamén que as axudas sexan directas e que se concedan por vía urxente. Se vostedes queren, poden facelo. E non esperen que os afectados paguemos as facturas por adiantado, porque moitos somos familias humildes e non temos medios para facelo. Pero necesitamos seguir comendo e indo á farmacia. E non se esquezan dos nosos coches, que a pesar de que pouca importancia se está dando desde a Administración, para nós son o único medio de transporte e para moitos a súa ferramenta de traballo. Os afectados entendemos que as diversas partidas destinadas ao Plan Concellos ordinariamente non deben dedicarse a axudas para os afectados, senón que debería crear unha partida específica para esta catástrofe e que outras parroquias non se vexan afectadas tamén pola falta duns cartos que do contrario non irán percibir. Tampouco de Porrense é unha partida específica para situacións excepcionais e nin sabemos se se vai otorgar para este fin. Señores, outro aspecto no que precisamos da súa axuda é a asignación de personal técnico de forma inmediata para garantir un bo traballo urbanístico en conxunto co jurídico. Non se esquezan de que a área afectada é moi grande e que hai moitos ámbitos implicados. Por iso rogamos que se unan a nosa loita e nos brinden medios e pidan a colaboración de outros entes para que poidamos ver solucións e sentirnos un pouco tranquilos por primeira vez en 37 días. Xa para rematar, hoxe vimos aquí, señores diputados, para alzar a voz e facernos oír, e gustaríanos non ter que volver a facelo, pero non o duviden, se temos que volver a xuntarnos para gritar máis alto e máis forte para que as institucións cumpran co seu deber de proteger os cidadáns desamparados, así o faremos. Moitas gracias. Gracias, señor Salvador García Pérez. Vaise debatir tamén, como vostedes saben, unha moción. Ali todos os grupos políticos fixarán a súa posición. Rematadas as intervencións por parte de representantes da cidadanía, pasamos á orden do día do Pleno. Na parte resolutiva, no punto 2, declaración institucional en apoio do mantemento dos informativos locais de Radio Galega. Entendo que todos os grupos políticos se suman a esta declaración. A declaración di así: o Pleno da Deputación de Pontevedra súmase á reclamación dos traballadores e das traballadoras da Radio Galega na defensa da continuidade da emisión dos informativos locais desta radio pública. Consideramos un erro a decisión de suprimir as desconexións locais na nova programación. Os informativos locais son espacios de referencia para as grandes cidades do noso país e a súa contorna, os lugares máis densamente poboados e con máis ointes potenciais. Estas persoas buscan e atopan nas desconexións locais as noticias que lle son máis próximas, as voces das e dos actores máis cercanos á súa realidade, unha información que polas súas características non ten fácil acomodo noutros espacios informativos
dirixidos a ámbitos de poboación máis xenéricos. Aplaudimos a iniciativa de salpicar o conxunto da programación con doses informativas do que pasa en ámbitos máis locais, pero eso de ninguna maneira pode sustituir un espacio de referencia onde os ointes de cada vila e cidade teñen a certeza de que lles van ofrecer as noticias que buscan. A información local axuda a vertebrar o país e contribúe á pluralidade de voces e temas, un dos principais recollidos na Lei da Creación da CRTVG. Eliminar os locais sería abandonar en parte ese cometido, suprimir unha das funcións para as que foron creadas as delegacións da Radio Galega e renunciar a ser un referente para os ointes, que acabarán escollendo outras emisoras para saber o que pasa na súa contorna. Por todo isto, pedimos á dirección da Radio Galega que recapacite e reconsidere as súas decisións. Creemos que o máis apropiado sería reforzar as delegacións, actualmente mermadas de persoales en técnicos de SOM, para ofrecer unha información próxima aos cidadáns coa máxima calidade posible. Ben, rematada a, rematada a declaración institucional, me di o secretario que me pasei o punto 1, que é a aprobación dos borradores das actas das anteriores sesión, as do 27 de abril, a extraordinaria do 22 de maio e a ordinaria do 25 de maio. Hai algunha observación? Se aproban por unanimidade. Ben, pasamos entón o terceiro punto da orden do día, a adxudicación do procedemento aberto convocado para a contratación do Servicio de Conservación da Rede Viaria da Deputación de Pontevedra. Observacións? Ten a palabra, señor Benítez. Bo día a todos e a todas. Hoxe é un día importante porque vamos a aprobar un cambio de modelo no que é a conservación e o atendamento aos 1.700 km de estradas provinciais. Vamos a cambiar de modelo de conservación ordinaria, un modelo que, por facer un pequeno repaso aquí para que todo o mundo o coñeza, antes estaba baseado basicamente no que era as brigadas de conservación, os medios propios que se tiñan e se teñen para atender a conservación das estradas e diversos contratos de obra, servizo ou suministro. Por citar un exemplo, no ano 2017 fixéronse contratos para execución de señalización horizontal, contratos para execución de desbroce, contratos para execución de pequenas obras de conservación, como muros, gavias, obras de drenaxe, contratos de suministros de materiais e contratos de suministros de maquinarias. Todo ese importe no ano 2017 elevouse en diversos contratos que se licitaron individualmente, elevou o gasto da Deputación de Pontevedra a 5,3 millóns de euros. Por diversas razóns de índole técnica, se nos plantexou desde o Servicio de Mobilidade, desde os técnicos de mobilidade, de que estes contratos non estaban ben dimensionados, que non eran operativos, que non son capaces de satisfacer as demandas do servizo e que, unha cousa moi, moi importante, que non permiten planificar a conservación das estradas, porque a conservación das estradas hai que planificarla plurianualmente e non ano a ano facendo contratos ano a ano. Por todo isto, a proposta de reorganización do Servicio de Mobilidade pasa por ordenar a conservación ordinaria en dous aspectos. Por un lado, manter as brigadas de conservación nas que se integran todos os efectivos humanos e medios dos que temos nestes momentos e centralizar as brigadas de conservación para o que é pequenos traballos de conservación que se fan no día a día e como, por exemplo, as labores de vialidade invernal ou atención tamén a emerxencias, que é unha función que acometen, por certo, con moita eficacia as nosas brigadas. Por outra parte, a outra pata que traemos aquí, outro eixo dese novo reorganización do Servicio de Mobilidade, ademais das brigadas de conservación, é este contrato que hoxe aprobamos definitivamente e adxudicamos, que é un contrato de conservación ordinaria. Este contrato de conservación ordinaria contempla operacións programadas de conservación como dúas, estamos falando dun contrato a cuatro anos, contempla operacións programadas de conservación como dúas campañas anuais de desbroces, unha de limpeza e repertura de gavias cada 4 anos, un repintado de todos a sinalización horizontal cada 4 anos, ou operacións de atención a incidencias, entre outras, como a retirada e limpeza de aterramentos, saneos, estabilización de taludes e muros, execución de reparación de gavias,
drenaxes, colectores, colocación de reparación de sinalización vertical, etcétera, etcétera, etcétera. Estamos falando dun contrato que, cando trouxemos aquí a pleno, tiña un importe de 4,3 millóns de euros. Estamos falando de que xa era menos importe este contrato de conservación que os a suma de todos os contratos que se viñan facendo nun exercicio, e que ese contrato de 4,3 millóns de euros en tres lotes, norte, centro e sur, dividido en tres lotes, pois, despois do procedimento aberto de licitación e adxudicación, gracias á baixa económica que se produciu por parte das empresas que levaron a adxudicación, pois estamos falando que vai pasar de 4,3 millóns de euros a 2,9 millóns de euros. Co cal, estamos falando de unha suma de contratos que levaba máis de 5 millóns de euros, vamos a pasar agora a un contrato, o sea, con tres zonas, un contrato que só leva 2,9 millóns de euros e que vai a ser moito máis eficiente para atender as nosas estradas provinciais, porque vai a permitir ter unha planificación a 4 anos e non ano tras ano como se viña facendo, e vai a permitir ter unha maior rapidez a hora de atender cualquier problemática que xurda. Porque, como todos sabedes, moitas veces, o de licitar, adxudicar, todo o que o tema de contratación, pois ten unha burocracia que agora, con este contrato a 4 anos, non teremos e poderemos ser moito máis áxiles e atender mellor as demandas de conservación das nosas estradas provinciais. Moitas gracias. Gracias, señor Benítez. Alguna palabra máis? Señor Moldes. Bos días a todos. En este caso, o diputado de área, está claro que necesita moito tempo para poder explicar todo isto. Nos vamos a ser moi breves. Eu creo que necesitan moito tempo para explicar isto, porque cando están na oposición, eles sempre criticaron as privatizacións. Decían que o Partido Popular privatizaba todos os servicios e demais. E resulta que agora que chegan vostedes á diputación, inda estando sin o parque de maquinaria, sin utilizar o 100%, vostedes son, en este caso, a corporación que máis privatiza na historia desta diputación. Logo, nos, desde aquí, anunciarlle xa que vamos a votar en contra, e, sobre todo, non porque estemos en contra de que se realicen contratos para reforzar os servicios, sino porque, a día de hoxe, non se lle está quitando o rendimento óptimo ao parque de maquinaria, e, sen embargo, vostedes están facendo a maior contratación e privatización do que os servicios na Diputación. Logo, eu xa sei que vostede necesita moito tempo para poder explicar e para poder darlle a volta o discurso que sempre defendeu o señor Mosquera na Diputación, que resulta que o Partido Popular privatizaba, que había que facer públicos os servicios, e cando vostedes chegan á Diputación, resulta que son a corporación que máis privatiza. Van a facer o maior contrato privado da historia de Diputación. Van a facer o maior contrato para privatizar servicios que antes se facían por funcionarios desta casa. Señor Benítez, ten vostede a palabra. Bueno, vostede pretende ser breve, pero dixo creo que máis mentiras que palabras. Porque, en primeiro lugar, nos non privatizamos nada. Estou falando de que tiñamos varios contratos xa de índole con empresas privadas, e tiñan vostedes, e teñen vostedes na Xunta, e teñen vostedes en todas as administraciones onde gobernan, unhas determinados contratos privados, porque cos medios propios non se pode atender o mantemento de todas as estradas, e o que facemos agora é un novo contrato a 4 anos co que optimizamos os recursos económicos desta casa. E creo que lle dixen antes os números, o cal vostede non quixo entrar, e simplemente viu aquí a decir de que vostedes privatizan, e o parque de maquinaria está parado, E lle volvo a decir, o parque de maquinaria está parado de facer o que facían vostedes, que é mandalo a concellos do PP, ou a comunidades de montes do PP, ou a facer cualquier cacicada do PP. Eso está parado e con moito orgullo. O parque de maquinaria hoxe en día está traballando nas labores de conservación coas brigadas de conservación que temos nesta casa. E eu, para rematar, simplemente decirle que vostedes simplemente veñen aquí, non só que nos preocupa é que as estradas estean planificadas, a conservación das estradas, que estean pintadas, que estean limpas, que estean todas as atencións a emerxencias que haxe a facer, que se fagan con axilidade, etcétera, etcétera. E, polo tanto, ser áxiles e eficientes no que nos lle dé preocupar os veciños e as veciñas, que é que as estradas estean ben mantidas e ben limpas. Gracias, señor Benítez. Señor Moldes, tenga... Señor Benítez, tranquilo. Se vostede o que tenga razón, non se ten por que poñer nervioso. Te tranquilo.
non pasa nada. Aquí nadie nin empleou palabras de cacicadas. Nós xa sabemos que é moi difícil ter que cambiar o discurso. Vostedes que sempre presumiron que cando chegaran a administración que iban a cambiar todo, que iban a facer as cousas públicas, resulta que ao final tuveron que copiar e mal copiar o que facía o Partido Popular. Lle repito, con datos na man e con cantidades van a facer o maior contrato de privatización, ahora vostedes se chaman optimizar. Ahora que vostedes chegaron ao goberno que tiñan a oportunidade de darnos unha lección como se facían os servicios públicos ou como se podían facer, en este caso, uns servicios con recursos propios da Diputación, ahora que vostedes chegan, se dan conta e din que non teñen recursos, que non teñen capacidade e teñen que contratar empresas privadas. Cando fai o Partido Popular, lle chaman privatizar, cando fan vostedes, lle chaman optimizar. Esa é a coherencia que ten o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista. Señor Benítez, ten vostede a palabra para pechar o debate. Respecto á coherencia do Bloque Nacionalista Galego non lle vou entrar ao trapo porque entendo que a vostede non lle preocupa máis mínimo. O que si lle podo decir é que, dende logo, nunca estuvo no noso discurso e lle remato esta intervención como rematei da outra vez. É dicir, se nos, segundo vostede acaba de decir, facemos o que fai o PP, o que fai o PP na Xunta, o que fai o PP de outros lados, voten a favor, voten a favor. Se este goberno está facendo o que fai o PP cando goberno, voten a favor. Non ten a palabra, señor alcalde de Redondela. Certamente, antes, o parque de maquinaria, certamente, señor diputado e alcalde de Redondela, supoño que vostede está orgullosísimo de ser alcalde de Redondela, igual non, eu supoño que sí. O que está claro é que, señor Benítez, o teño que felicitar por o bo traballo que está facendo vostede na área de mobilidade, nunca como ata agora estiveron as estradas provinciais, pero certamente non somentes o parque de maquinaria era usado caciquilmente para ir a traballar en concellos do Partido Popular, sino que incluso se adjudicaban obras a empresas privadas e o parque de maquinaria participaba nas obras que tiñan que facer empresas privadas. Gravísimo. Así que o cambio é, neste caso, tamén radical. Vamos a votar a adxudicación do procedemento aberto convocado para a contratación do Servicio de Conservación da Rede Viaria da Deputación de Pontevedra. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda aprobado por 13 votos a favor, unha abstención e 10 en contra. Pasamos ao cuarto punto da orden do día, aprobación definitiva da conta xeral da Deputación correspondente ao exercicio 2017. Observacións? Asometo a votación. Votos a favor da aprobación definitiva da conta xeral da Deputación? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada por 13 votos a favor, 10 en contra e unha abstención. Pasamos ao quinto punto da orde do día, declaración de deserto do concurso disculpen, da adxudicación de dereitos de propiedade de superficie de parcelas 33 de totalidade da Deputación resultantes do proxecto de parcelación do plan de sectorización do SRAU Industrial Ute da Curro no municipio de Barro e inicio do procedemento de allamento directo. Observacións? Someto a votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda aprobado por 14 votos a favor e 10 abstencións. Pasamos ao punto sexto da orde do día. Moción do Grupo Provincial Socialista PSDG-PSOE e do Bloque Nacionalista Galego BNG en relación coa mina de Touro. Para a súa defensa, ten a palabra a señora Villaverde Pego. Moitas grazas, presidenta. Moi bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, gustaríame agradecer a presenza hoxe aquí da Asociación pola Defensa da Ría da Arousa, non só pola súa clara intervención,
senón tamén por todo o traballo que fan eles e tamén a plataforma en contra da mina de Touro en xeral, porque estou convencida de que coa súa movilización social, o seu traballo, o seu esforzo e o apoio político daqueles que cremos que este proxecto de megaminería é un esperpento, pois conseguiremos paralo igual que se fixo con Corcoesto. Así que moitas grazas e no camiño seguiremos. Despois desta intervención, a verdade que pouco máis queda por dicir, foi moi clara, moi contundente, e en todo caso, pois abondar e enfatizar o que eles dixeron. Pensamos, e por eso presentamos aquí esta moción conxunta, pensamos que non existe ningún motivo para autorizar este proxecto, e si moitos e moi importantes para desestimar a autorización. Primeiro, por cuestións medioambientais e incluso de salubridade pública, que, por desgracia, en Touro xa coñecen ben ao seguir sufrindo as consecuencias da contaminación provocada por outra explotación mineira de cobre, xa hai 30 anos e que siguen sufrindo hoxendía. Este proxecto afectará, xa se dixo aquí, directamente a 700 hectáreas a ceo aberto, con previsión por parte da propia empresa de facelo e de actuar sobre case 2.000 hectáreas. Modifícanse os cauces de dous ríos, afectase a 20 mananciais, prevé unha liña de alta tensión, a construcción, como xa se dixo tamén, de dúas balsas para lodos altamente contaminantes que, en caso de accidente, poderían contaminar totalmente o río Ulla e, en consecuencia, unha ría como a de Arousa. Problemas tamén de seguridade cidadá, cunha estimación de 6 voaduras diarias, materiais perigosos nestas balsas a 200 metros de vivendas, con paredes de alrededor de 3 kilómetros e 80 metros de altura, afectando a 20 núcleos de poboación situados no marco dun kilómetro, onde atopamos unha residencia de terceira idade, piscina ou escola infantil, o que suporía o risco de morte para un espectro de entre 10 e 100 persoas casi, que non falamos de calquera cousa. Tamén consecuencias económicas que aquí tamén se expuxeron, afectaría as augas do río Ulla e o seu salmón, o sector primario en xeral, o turismo, o Camiño de Santiago, recursos paisaxísticos e, por suposto, e isto é o que nos toca máis de preto nesta deputación, falamos de que poñeríamos en risco, en caso de accidente, os bancos pesqueiros e marisqueiros da Ría de Arousa, a máis productiva, probablemente, do mundo. E que dá de comer a moitas familias a máis das que pode imaginar ou achegarse as migallas de postos de traballo que ofrece Atalaya, a empresa mineira que pretende explotar este proxecto. Como digo, serían migallas para hoxe e fame para mañá, poñendo en claro risco o presente e o futuro dunha parte importantísima do noso territorio. Pois ben, eu o que quero engadir aquí é que, e deixar ben claro que este país non é un parque temático, xa está ben, non somos tampouco colonia de ninguén, nin de ningunha multinacional, e estamos sendo sometidos a unha continua explotación, espolio dos nosos recursos e do noso medio ambiente para favorecer exclusivamente os intereses particulares e os beneficios, neste caso dunha grande multinacional, como pode ser, ou, bueno, temos exemplos non de multinacionais, pero sí deste modo de actuar, deste sistema de explotación, témolo aquí ao lado co caso de Ence, pois neste caso sería unha vez máis vender o noso futuro, hipotecar o noso futuro, únicamente por favorecer os beneficios e os intereses particulares, neste caso, dunha multinacional. Nos estamos aquí para defender políticamente os intereses colectivos de todos e de todas, e neste caso os intereses económicos, medioambientais, sociais, dunha comarca tan importante para a nosa provincia como é a comarca do Salnés e, neste caso, a Ría de Arousa. Así que presentamos esta moción, os acordos están claros, queremos instar a Consellería de Medio Ambiente, Mar e de Economía que desestime a autorización administrativa e paralice este proxecto, a Xunta de Galicia para que complete a restauración da antiga explotación mineira de Touro con todas as consecuencias, e creo que son peticións o suficientemente importantes para acadar a unanimidade desta corporación. Moitas grazas. Gracias, señora Villaverde. Señor Jacome Enríquez, ten a palabra. Grazas, presidenta. Certamente, despois da intervención da plataforma
tamén é verdade que non hai moito máis que engadir, non vamos a repetir os datos que xa se dixeron aquí, tanto por parte da plataforma como parte da deputada do Bloque. Incidir, en todo caso, en que o Conselleiro de Economía e Industria afirmou no seu momento que non aprobaría o proxecto mineiro se houbera informes desfavorables, e agora que xa o sae, non sabemos se o Partido Popular da Xunta vai cumprir coa súa palabra ou, unha vez máis, efectivamente, traballará a favor das multinacionais e non a favor do futuro do noso país. É evidente que vamos a votar a favor desta moción e aproveitamos esta ocasión para enviar todos os azos posibles á plataforma e a toda a veciñanza que están dando un exemplo espectacular do que é a loita polo futuro da nosa terra. Moitas grazas. Gracias, señor Jácome. Señor Santos, ten vostede a palabra. Gracias, presidenta. Bos días. Dende logo, facer nosas a intervención da Plataforma en Defensa da Ría de Arousa e, dende logo, insistir en que, despois de 31 anos de experiencia, pois siga habendo todavía... sigue existindo contaminación, niveles altos de metais pesados, augas de drenaxe hiperácidas, despois de 31 anos de estar inactiva a mina. Polo tanto, é evidente de que máis razón non poden ter. Pero, ademais, esta nova explotación traería maiores riscos a un número importante de concellos como Vedra, Boqueixón, Teo, Padrón, Dodro, Rianxo, a Pobla do Caramiñal, Ribeira, Pontecesures, Valga, Catoira e Vila García da Arousa. Dice, estamos falando de un territorio importantísimo. E, dende logo, o que hai é que ten que retirar este proxecto e a Xunta non pode admitir, porque hai algunha experiencia. A primeira, esta de fai 31 anos, pero, dende logo, a mesma empresa que presenta o proxecto mineiro de Touro, Atalaya Mining, é a mesma que presentou en Río Tinto. E dende logo, cando presentan o proxecto, presentan un proxecto falseado, de forma sistemática e permanente, os datos que presentan para obter os permisos, pero despois na execución nada ten que ver co proxectos co que obtivo os permisos. Por lo tanto, hai dúas experiencias, a de fai 31 anos, a que está actualmente en Río Tinto e que nos fai pois ser en isto moi contundentes de apoiar a reivindicación da plataforma que non se leve adiante o permiso para esta mina de Touro. Moitas gracias. Gracias, señor Santos. Ten a palabra o voceiro. Sí, bos días a todos. Ben, en primeiro lugar, quería manifestar, aceptando, por suposto, faltaría máis que calquera moción sexa debatida en este pleno provincial, a orden do día do pleno, xa que hai outras mocións presentadas en tempo e forma, incluso antes da convocatoria das comisións, e, sin embargo, vamos a debater esta moción antes da que afecta os veciños de Mondariz ou os veciños da parroquia de Paramos de Tui. Dito isto... Discúlpeme un segundo, señor Santiago, porque iso que vostede di é falso. Esta moción se presentou fai un mes. Un mes. E a petición de intervenir neste pleno fai un mes. Por unha cuestión de un erro administrativo, entrou tarde, e por iso esta moción vai en primeiro lugar, entre outras cousas tamén, porque en todas as ordes do día de todas as administracións públicas, repito, de todas as administracións públicas, primeiro se debaten as mocións que presentan os grupos do goberno e logo as de a oposición. Entón, polo tanto, esta é a razón obxectiva de por que esta orden, para que vostede o teña claro. Poden vostedes decir que non coa cabeza, ou poden vostedes decir que non, como lle espete. Pero así é exactamente, así é exactamente. Hoxe non hai ningún representante provincial da cidade de Vigo, do Partido Popular, e así se debaten nas ordes do día, nas ordes do día. Por lo tanto, aquí é un criterio obxectivo sempre o mesmo, absolutamente.
Eu xa sei que o alcalde de Redondela lle encanta debatir coa señora Rivas. Eu comprendo que lle teña terror a señora Rivas, porque é unha grande política. Pero estou dándolle unha información obxectiva. Obxectiva. Así que agora pode vostede continuar en torno a esta moción. Gracias, presidenta. De todos os xeitos non comparto o que vostede acaba de dicir. E moito menos, señora presidenta, a actitude coa que manifesta. Non ten por que expresarse con ese tono desafiante. Parece que está enfadada comigo, cando eu simplemente manifestei unha... Se me respetan o meu turno de intervención... Deixen falar ao señor Rodríguez Dávila, que está no uso da palabra e ten todo o dereito do mundo a decir o que lle parece. O que estou enferma, señor Santiago. Pois deseoselle a pronta recuperación, pero as maneiras de expresar as palabras creo que quedaron ben claras. Pero bueno, xa non é a primeira vez. E máis cando unha presidenta sigue murmurando cando un diputado está intervindo. Hai que escoitar con educación a intervención de cada quen como facemos os demais. Dito isto, cando non interesa, por iso se corta a palabra. Dito isto, me reafirmo no que dixen, esta moción foi presentada por rexistro despois de convocatoria das comisións. Os datos están aí e o certificado do rexistro así nos ampara o que estamos a decir. Entrando en cuestión en materia, compartindo e a preocupación que poidan ter diferentes colectivos, os veciños e todas as persoas que traballan no sector do mar, non podemos compartir que nunha tramitación administrativa que siga un procedimento reglado, que siga un procedimento dunha administración pública, se queira ou se pretenda exixir a unha administración que paralice un expediente administrativo antes de acabar o procedimento. Eso é como se unha empresa pide unha licencia municipal a un concello e o alcalde de turno e o goberno de turno, porque o deciden políticamente, non inician un procedimento de autorización dunha licencia ata cumprir todo o procedimento do mesmo. Polo tanto, o que vostedes están a pedir en esta moción é que o Goberno da Xunta prevarique e que non inicie un expediente administrativo para ver si cumpre ou non cumpre esa petición, como digo, dunha empresa respecto de unha explotación mineira. Polo tanto, este grupo non pode apoiar esta moción, pero tampouco pode decir que non, porque, como digo, está nunha tramitación administrativa e, polo tanto, serán os informes técnicos e non os informes dos políticos que digan se é viable e se cumple todos os regulamentos ao respecto. E nos amparan, e nos amparamos, nunha legislación que é a Lei de Ordenación da Minería aprobada no ano 2008, precisamente polo goberno do bipartito que en aquel momento gobernaba Galicia, que conformaba o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. É dicir, unha lei do bipartito é a que vai garantizar si cumple ou non os requisitos esta empresa para explotar o que en ese expediente se demanda. Precisanse 15 informes técnicos e, como ben dixo o compañero da coalición, son se hai informes denegados e, polo tanto, xa non vai a cumplir todos os informes preceptivos para a autorización. Pero non podemos, non se pode cancelar a tramitación administrativa hasta que remate a mesma. Polo tanto, non podemos poñer o carro antes dos bois. Hai que esperar a toda a tramitación administrativa para ver o veredicto final e, en consecuencia, para saber se esta petición cumpre ou non cumpre para que se autorice ou non autorice esa explotación. Insisto, 15 informes dos cales se hai algúns negativos e faltan outros tantos para a emisión dos mesmos. Pouco máis que dicir, simplemente de transmitirlle dende este grupo a tranquilidade que se precisa. Entendo, insisto, a preocupación que pode haber no sector, pero tamén teñen que entender que non se pode paralizar unha tramitación administrativa por vontade política. Eso sería prevaricar e eso é o que precisamente non debe facer un goberno ao frente dunha administración pública, como neste caso é a Xunta de Galicia.
Nada máis. Señora Villaverde, ten vostede a palabra. Nada, eu estou totalmente convencida de que se vai a desestimar esa autorización en base a eses informes e a moitos máis que quedan por vir. Simplemente decirlle ao Partido Popular que imos aprobar esta moción porque estamos convencidos de que vai a ser así e, en todo caso, pedirlles a mesma dilixencia e a mesma rapidez que amosaron cando lle aumentaron a concesión a ENCE cun goberno en funcións e no prazo mínimo posible e de sorpresa. Así que a mesma dilixencia e rapidez lle pedimos para desestimar esta autorización. Moitas grazas. Gracias, señora Villaverde. Señor Santos, ten vostede a palabra. Gracias, presidenta. Moi breve para... Claro, ahora xa entendemos por que cuestionaba a orden do día, a entrada de rexistro, que será aclarado no seu momento, era para disfrazar o decir non a esta moción. É dicir, decir non a que se poida paralizar esta concesión. Dende logo a nós, dende o Grupo Provincial Socialista, nos extraña moito que neste punto pois non intervera ninguén do Salnés. Eu creo que non o fan porque están bastante intranquilos con este suceso. En todo caso, eu reiterar de que vostedes falan de temas técnicos, non son tan técnicos, cando está demostrado que as solicitudes se falsean datos permanentemente para obter os permisos e expor se fai o que lle dá a gana, como queda na experiencia destes 31 anos. Señor Santos. Señor Rodríguez Dávila. Sí, gracias, presidenta. Xa vexo, señor Santos, que xa topou o número de rexistro de entrada da moción. Me alegro. Miren, tamén no seu grupo teñen persoas do Salnés, mas non intervén. Por suposto que respetamos a decisión de cada grupo e pido que vostede respete a decisión deste grupo de intervir calquera dos meus compañeiros e compañeiras. Mire, señora Villaverde, agradezo que recoñeza que efectivamente, seguramente, vamos a ser cautos, porque, como digo, non é bo na vida por sempre antes os carros que os bois. Xa vostede recoñeceu hoxe aquí que seguramente non será autorizada esa petición, pero non nos pida ou non lle pida ao goberno que prevarique. Eso sería o mesmo como que dixen fai un rato. Se a vostedes piden unha solicitude, denegar o inicio dun expediente é prevaricar. Outra cousa é que non se cumpla a legislación vixente para autorización ou para denegación. Que é onde estamos. Que é onde estamos. Polo tanto, tranquilidade, esperemos e confiemos, porque así o dicen os diferentes informes xa emitidos, que non se conceda, pero non será que non se conceda porque haya moito ruido, pouco ou ningún ruido, ou non será porque un goberno da Diputación apoie ou non apoie unha iniciativa dun colectivo, será porque os informes técnicos o avalen ou non o avalen. O resto son brindes ao sol. E eu entendo, e insisto, e respeto, e entendo a preocupación que poidan ter os diferentes colectivos. Pero a realidade é a que é. A realidade é a que é. Nada máis. Por eso, a nosa abstención, o respeto, por respetar precisamente, como dixen antes, a tramitación administrativa respecto desta petición desta empresa. Nada máis. A votación, a moción do Grupo Provincial Socialista PSDG e do Bloque Nacionalista Galego en relación coa mina de Touro. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda aprobada por 14 votos a favor e 10 abstencións. Todo queda aclarado. Ben, pasamos a punto 7 da orde do día, moción do Grupo Provincial Mixto Coalición Electoral SON para o cese do deterioro do servicio de correos na provincia de Pontevedra, a falla de persoal no municipio de Vigo e a súa comarca e pola reversión dos recortes en financiamento. Ten a palabra o señor Jacome Enríquez. Grazas, bo día a todas de novo. O Servizo Postal Público, deficitario en boa parte do territorio, tamén a provincia de Pontevedra, especialmente en ámbitos non urbanos, depende de Correos, entidade que viu recortado o seu financiamento pola prestación do Servizo Postal Universal a partir do ano 2011.
Ata entón, Correos recibía dos orzamentos xerais do Estado subvencións para financiar o custo do Servicio Postal Universal. A partir de 2011, Correos pasou a recibir únicamente subvencións de explotación a conta da compensación da carga financiera pola prestación do servizo. O propio Estado xa lle debe á empresa postal pública máis de 250 millóns de euros correspondentes aos exercicios dos últimos anos. Como exemplo, parte das subvencións correspondentes ao ano 2009 e 2010 cobráronse nos anos 2011 e 2012. Segundo o Tribunal de Contas de Correos, a 31 de decembro de 2016, o saldo de subvencións pendentes de cobro ascendían a 259 millóns de euros. Os prexudicados están sendo, no primeiro lugar, a cidadanía e as empresas de zonas rurais, lugares diseminados poboacionalmente, así como polígonos industriais, ámbitos nos que o servizo prestado por Correos está experimentando un deterioro considerable, con medidas extremas en algúns casos, como a supresión do propio servizo. Situación especialmente alarmante no conxunto de Galiza polo reparto poboacional. Neste sentido, e a consecuencia da reducción dos medios de financiamento cos que conta Correos para a prestación do servizo público, a empresa recortou 15.000 postos de traballo dende o ano 2010, 155 na provincia de Pontevedra, que ademais de provocar o empeoramento do servizo postal, supuxo unha perda de emprego non só importante, senón tamén imprescindible para a prestación do servizo. O recorte de servizos prestados á cidadanía, especialmente en zonas rurais da provincia de Pontevedra, implica a desaparición ou recorte do reparto domiciliario de correspondencia, peche de oficinas en zonas rurais ou de escasa poboación, reducción de horarios de atención ao público ou supresión de postos de traballo de ámbito rural, que actualmente prestan servizo en miles de núcleos de poboación que se virán privados dun acceso mínimo aos servizos postais. Este recorte, no ámbito do Estado, afectará a máis de 16 millóns de persoas que viven en medianas e pequenas poboacións. Na nosa provincia, o axuste poderá implicar 335 postos de carteiras e carteiros suprimidos e poboacións sen reparto regular de luns a venres, afectando a prácticamente toda a veciñanza pola perda ou debilitamento do servizo postal. Non debemos perder de vista a rendabilidade social, tal e como expresa a Lei de 2010 do Servizo Postal Universal. A existencia duns servizos postais de ampla cobertura de calidade e fiabilidade é unha condición necesaria para a promoción dun desenvolvemento equilibrado e sostible das actividades económicas no Estado español, e a propia normativa comunitaria consagra que os servizos postais son un medio esencial de comunicación, comercio e cohesión social e contribúen ao logro dos objetivos de equidade, emprego e protección social. O persoal do sector denuncia que estes recortes de fondos e de persoal prexudican gravemente as condicións de prestación do servizo e as condicións laborais. Ademais, non se cobren con rigor ausencias, baixas ou vacacións. Dende o ano 2008, perdéronse na empresa pública 15.000 postos de traballo. E dende entón, as ofertas de emprego foron, no ano 2015, de 1.600 prazas. No 2018, de 2.300 prazas. E no 2019, están previstas 1.900 prazas. Fica claro que as contas non dan. Máis aínda, cando a previsión dos sindicatos é de 7.000 xubilacións nos próximos anos. Moito nos tememos que a estrategia era de sempre: precarizar o servizo con recortes de fondo e de persoal, e cando o servizo estea nunha situación insostible, entrar a fondo nunha estrategia de privatización salvaxe. A facturación de paquetería experimenta un aumento anual do 20%, e por factores de prezo-beneficio, unha empresa pública está na situación idónea para recoller ese nicho de mercado. Habría que preguntarse como é posible que empresas públicas como Seur ou DHL estén operando con gran éxito no noso país, mentras Correos, cunha infraestructura envexable, está sendo desmantelada. Recentemente, o goberno francés fixo fortes inversións na sociedade postal francesa, cunha importante inversión que xa foi aprobada pola propia Comisión Europea, xa que non se catalogaba como axuda fiscal dentro desa política de considerar o servizo postal universal como dereito da cidadanía. A falta de compromiso do goberno español só pode entenderse ser parte dunha estrategia de desmantelamento dos servizos públicos esenciais. E agardamos que coa entrada no novo goberno, fagan especial esforzo en arranxar este problema, que acaba afectando non só ao persoal de Correos coa precarización que iso supón, senón tamén a poboación rural, que parece estar condenada a unha incomunicación permanente. Moitas grazas. Gracias, señor Jácome. Señora Villaverde, ten vostede a palabra. Moitas grazas, presidenta. Bueno, vou a ser breve, coñecida, e a postura do BNG en defensa dun servizo postal público galego de calidade.
o que supón, naturalmente, un reforzo de persoal con condicións de traballo dignas e cos recursos necesarios para poder prestar este servizo de maneira óptima. E iso certo é que non se está dando neste momento, sobre todo no caso dos carteiros e das carteiras rurais. O desmantelamento do servizo neste sentido no servizo de correos foi evidente nestes últimos anos, aquí se acaba de explicar, con reducción de persoal, empeoramento evidente da prestación do servizo, reducción de financiamento, etcétera, etcétera. Entón, resulta cando menos sarcástico, por ser eufemística, que se lle entreguen medallas Castelao, que, por certo, ben merecidas, e que ao mesmo tempo se incida na desmantelación do servizo, e que, mentras están entregando, os carteiros e as carteiras estean na rúa protestando. Entón, como nos parece incoherente, imos votar a favor desta moción. Nos incluso pediríamos, iríamos máis alá, e dadas as especiais necesidades e dificultades de prestar este servizo no noso medio rural, pediríamos pois a transferencia da competencia para a Xunta, pero en todo caso isto faise noutro xa, noutro foro, a petición se fai noutro foro, co cal imos a votar a favor desta moción. Verde, señor Fonte, vostede a palabra. Gracias, presidenta. Buenos días a todas y a todos. Cuente con nuestro voto favorable a favor de su propuesta. Es un voto favorable en defensa y en refuerzo de la viabilidad de Correos. Correos es la mayor empresa pública del país, como operador postal de referencia. Es la empresa encargada de la prestación del servicio postal universal y es una empresa estratégica en el ámbito de los servicios públicos prestados a la ciudadanía. Por lo tanto, insisto en nuestro voto a favor y un voto a favor en esa defensa y refuerzo de la viabilidad a futuro del servicio de correos. Gracias, señor Fon. Ten a palabra agora a voceira do Partido Popular. Sí, bons días. Gracias, presidenta. O voto deste grupo, destes concelleiros do Partido Popular, tamén vai a ser a favor, porque estamos pois, a favor de garantir o servicio de correos, e máxime cando estamos nunha provincia que eminentemente é prioritariamente rural. Polo tanto, debemos garantir ese servicio de correos. Nada máis. Moitas gracias. Aprobamos por unanimidade. Queda aprobada por unanimidade a moción. Saúdo tamén aos representantes dos traballadores de Correos que, cando comenzamos o pleno, non estaban na sala e chegaron posteriormente. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, punto 8, moción do Grupo Provincial do Partido Popular solicitando a continuación do ensanche e mellora da estrada provincial EP4306 entre Sabasáns, Concello de Mondariz, e Barcia de Mera, Concello de Covelo. A voceira do Grupo Popular, o propoñente, ten a palabra. Sí, gracias, presidenta. Eu quero sí recalcar e resaltar que, porque hai aquí veciños de tanto de Tui como de Mondariz, que é totalmente certo que antes afirmábamos que aquí hai dúas mocións presentadas do Partido Popular que teñen fecha de rexistro de entrada nesta diputación anterior a que se tratou no punto anterior do goberno, e que nos discrepamos con que coa alteración do orden que se fixo, porque os veciños de Tui e os veciños de Mondariz que están aquí non teñen por que estar pois esperando outras mocións que se traten previamente. Entrando na moción en cuestión, o Partido Popular nesta moción o que solicita o arranxo e mellora da estrada provincial entre a Ponto de Doval no Concello de Mondariz e a parroquia de Barcia de Mera no Concello de Covelo, é unha estrada provincial que ten máis de 9 kilómetros e que
que serve de comunicación a dous concellos do sur da provincia de Pontevedra e que dá servicio a moitos veciños, pois veciños da parroquia de Mondariz, veciños de Río Frío, veciños de Barcia de Mera, veciños de Cernadela, de Sabaxáns, etc. Esta estrada xa foi mellorada en outros anos por gobernos do Partido Popular na Diputación e no Concello de Mondariz, e hai en diferentes tramos e en diferentes actuacións que se levaron a cabo dende a Ponte do Val ata a ponte que cruza o río Furafollas na parroquia de Sabaxáns, e queda por rematar o tramo dende esa ponte en Sabaxáns ata a parroquia de Barcia de Mera no Concello de Covelo. Nos tramos que xa se acometeron, diseñouse un proxecto de actuación que melloraba a seguridade viaria ensanchando o vial ata 8 metros, habilitando arcéns para que os veciños poderan camiñar en condicións de seguridade. Fixéronse melloras da señalización tanto horizontal como vertical, etc. Isto o que quero que teña claro este goberno é que isto non é unha iniciativa do Partido Popular aquí, sino non é unha iniciativa política. Nos aquí simplemente facemos de voceiros dos veciños desa parroquia afectada, desas parroquias afectadas e deses concellos afectados que todos os días pasan por esa carretera e que a carretera non ten ahora mesmo, non está en condicións de un tránsito adecuado para eses veciños que transitan. Por lo tanto, non é unha iniciativa deste grupo político, senón é nos aquí trasladamos unha demanda dos veciños dese lugar. O que tamén, bueno, doulle esa benvida, porque hai aquí unha representación de algúns deses veciños que veñen a escoitar o que cada grupo opina e o que di, non? Nos pedimos a atención do goberno, porque é un asunto que os veciños queren saber que pensan vostedes, queren saber si van a estar a favor do que les están demandando. É algo que nos esperamos que poidan entender, porque non porque sexa traído por este grupo, por o Partido Popular, ten que ser unha iniciativa que non teñan que votar a favor, non ten por que ser. Vostedes aquí teñen que importarles o que os veciños están demandando. Son iniciativas dos veciños e unha demanda dos veciños e nos consideramos que debe ser apoiada. Non sei se vostedes visitaron ou non visitaron o lugar, ou se falaron ou non falaron con eses veciños. Eu, se o fixen, eu si podo saber exactamente o que están demandando e poñome do lado dos veciños en este caso, porque a situación que teñen non é unha situación do día a día como teñen que estar pasando por esa carretera, unha carretera que non está en condicións. Está claro que isto non é a Gran Vía en Vigo, nin é a carretera, outra carretera en Vigo, nin é Príncipe, a calle Príncipe en Vigo, está claro, pero os veciños de Mondariz e os veciños de Covelo teñen os mismos dereitos que calquera outro veciño. Teñen, pois, dereito a ter unhas infraestructuras en condicións polas que poidan circular tanto os vehículos como os peatóns nunhas condicións de seguridade óptimas. Polo tanto, continuar coa mellora. Bueno, si quere a cortesía do presidente. Creo que está exposto de sobra, despois vai ter réplica. A que se empezamos a saltar ao final, rematamos aquí. Creo que ten. Bueno, algunha intervención. Señor Benítez. Bo día a todos de novo. Efectivamente, demanda dos veciños hai moitas, porque temos, como dixen antes, 1.700 km de estradas e moitas necesidades que facer, non? En aras da noso grupo vai a votar en contra desta moción, e non é porque
este en sentido estrito en contra con esa, sino polo posicionamento que mantén a moción de que o do Partido Popular de que parece que quere xogar a ser enxeñeiros e decir o largo que ten que ter unha estrada o que deixe de ter, e obviando que existen consideracións técnicas ao respecto. En aras da verdade, vou aclarar porque vostedes falou, non se escoita ben. Non? Non sei, un problema do micro, do altavoz ou algo. Hola. Escoítase mellor. Tenía que falar con máis, non teño pulmón, debe ser. En aras da verdade, no ano 2015 se presentou un proxecto aquí no Servicio de Movilidade da Deputación de Pontevedra sobre o proxecto de ensanche e mellora da estrada EP4306 Ponte do Val Barcia de Mera. Efectivamente, ese proxecto que vostedes se fixou referencia. Ese proxecto tiña unha serie de premisas con un largo da estrada de 7 metros, 3 metros de carril e beiravías de medio metro e cunha cuneta de largo de un metro na marxe esquerda e contemplaba a execución de 8 muros de sostemento de terras e tamén a realización de varias variantes na estrada en varios puntos kilométricos. A finais de 2017, precisamente dentro do deseño da estrategia de mobilidade e de todas as actuacións que se teñen que facer nas estradas, e tendo en conta os novos criterios do Servicio de Mobilidade que establecemos, pois se decidiu reformular ese proxecto de 2015. Se reformulou adaptándose aos largos dos carrís a trazados máis acordes ca situación física da estrada e tamén, por suposto, ca poboación que dá servicio á mesma. Os criterios que se definiron, basicamente, foron carrís de 2,75 metros de largo, unha cuneta transitable de un metro de largo na marxe esquerda e unha beiravía de medio metro de largo pola marxe dereita. Ademais, se contemplou nese proxecto a renovación de todo firme, renovación de sinalización horizontal e vertical e, por suposto, medidas de calmado de tráfico ali onde hai vivendas e hai, polo tanto, persoas tamén camiñando. Temos que ter claro tamén, no sentido de racionalización dos investimentos públicos, que esta estrada ten unha IMD, unha intensidade media de vehículos, de 378, o que conleva a 15 vehículos por hora. E, moi importante, dentro dese IMD ten só un 2% de tráfico pesado. Polo tanto, eses datos nos levaron a descartar o que é os trazados a modo de variante que contemplaba o anterior proxecto. Porque consideramos que a IMD e os vehículos que pasan por esa estrada non xustifica modificar os trazados a modo de variante nesa estrada. Non obstante, como digo, ese proxecto se realizou e unha cosa moi importante, con esas consideracións técnicas e premisas técnicas do Servicio de Mobilidade, unha cosa moi importante é que se elaborou un proxecto que, así como o anterior, atinxía solo a 1,5 km de estrada, este proxecto que elaborou no 2017, esa reformulación que fixo o Servicio de Mobilidade, atinxe 2,660 metros, é dicir, máis de 1 km máis. Coa reformulación que se fixo un proxecto que chega a 1 km máis do que chegaba ao anterior proxecto. Ademais, en importe, estamos falando dun proxecto que tiña un pouco máis de 700.000 euros a un proxecto que ten un importe aproximadamente de 865.000 euros. Polo tanto, nós sí fixemos un proxecto máis racionalizado, máis acomodado. Ese proxecto se fixo en todo momento co consenso e ca anuencia do Concello de Mondariz, e ese proxecto se presentou aos veciños, se fixou unha reunión cos veciños e se presentou, claro que sí, que un técnico do Servicio de Mobilidade asistiu a esa reunión. Agora toca que o Concello presente as cesións para poder acometer ese proxecto, porque son precisas bastantes cesións e, polo tanto, compete ao Concello pôr a disposición eses terrenos da Diputación. Me consta que nesa reunión a maior parte dos veciños e veciñas estaban con disposición a ceder máis do 80%, pero aínda non se conseguiu a totalidade dos terrenos para pôr a disposición da Diputación para acometer a obra. Por lo tanto, esperamos que o Partido Popular pois colabore tamén para poñer a disposición os terrenos. Señor Benítez, que voten.
Moitas gracias, señora presidente. Bo día a todas e a todos. A verdade é que é moi importante a moción que presenta o Partido Popular, e xa lle vou adiantar que vamos a votar en contra desta moción. Porque o importante é creer na autonomía local. Nos levamos dicindo pleno tras pleno. Temos que falar cas veciñas e cos veciños. Eu creo que é importante ter un lenguaje inclusista, sobre todo aqueles que somos representantes públicos, porque, como decía a diputada, ela a elixiron como voceira do Partido Popular e a nós, as veciñas e os veciños, nos elixiron como goberno desta diputación. Para este goberno da diputación, todas as calles son iguales, todas as veciñas son iguales e todos os veciños son iguales. E por eso traballamos para elas e para eles. E traballamos arreo e creemos na autonomía local. Creemos que todo debe emanar da voluntade das veciñas e dos veciños. Por eso, o Concello de Mondariz, que ten un alcalde elexido democráticamente por as veciñas e por os veciños, organizou unha xuntanza en Mondariz para explicarlle a toda a veciñanza cal era o proxecto que esta diputación queríamos levar a cabo nesta parroquia de Mondariz. E aí asistiron non só os responsables políticos que tamén, non só as veciñas e os veciños que tamén, sino que foron os técnicos da diputación, inxeñeiros da diputación, a explicar a veciñanza cal era o proxecto e por que o proxecto se realizaba desta maneira. Porque eu xa escoitei neste pleno que, bueno, que non facía falta proxectos, que non facía falta nada, que o que facía falta era facer as obras e punto. E nós decíamos aquí que as obras, para non ter esta sorpresa que levamos de que a maioría das obras herdadas por o Partido Popular eran inexecutables porque non cumplían ca normativa en vigor, nin de costas, nin de patrimonio, nin de cultura, eran unhas obras que estaban ao marxen da lei. Pois agora nos gusta facer as obras que encaixen na lei e as obras que teñan un encaixe técnico tamén. Como ben decía o diputado responsable desta área, Uxío Benítez, esta é unha carretera a 4.306, a EP 4.306, cunha intensidade de circulación entre 300 e 400 vehículos, co cual hai que facer un vial establecido a esa mobilidade e a ese número de vehículos. E así se fixo. Se fixo un proxecto máis acorde que as necesidades que teña esta zona de Mondariz, con claras melloras para a mobilidade e, sobre todo, señora diputada, con claras melloras para a seguridade e a mobilidade segura. Máis de 60 veciñas e veciños acudiron a esta reunión. Tamén moitas e moitas ali mesmo, nesa reunión, asinaron a cesión dos terrenos para acometer esta obra. Porque esta obra, lle queremos dar as gracias ás veciñas e os veciños de Mondariz, porque de forma desinteresada e polo ben común cederon, fixeron unha cesión dos terrenos para mellorar a seguridade viaria e a mobilidade de todas as veciñas e os veciños, e non só os de Mondariz, senón de todo o seu entorno. De novo, vostedes presentan esta moción aquí. Eu creo que andan por impulsos. A veces, lles parece ben, ás veces nos dicen que debemos de conxelar ou de retirar obras que temos en ejecución. E outras veces, como estas, nos dicen un pouco que está ben e un pouco que está mal. É a verdade que non me extraña. Eu creo que o despiste xeneralizado do Partido Popular en España, en Galicia e aquí, na provincia de Pontevedra, vos leva a eso. A que traballen por impulsos, pero non por impulsos á solicitude das veciñas e dos veciños. Por impulsos partidistas, que creedes que con certas iniciativas colledes un puñado de votos. Pero máis importante, o que hai que facer cando é un diputado electo, cando é un representante do pobo, un representante escollido polas veciñas e polos veciños, é traballar para eles, para as mulleres e para os homes, e deixar de facer demagogia. Por eso, porque creemos que unha iniciativa demagogia, unha iniciativa de impulsos partidistas, o que vamos a facer nesta moción é votar en contra, e sí, seguiremos apoiando que se faga esta obra, que se fraga esta obra que vai a mellorar a mobilidade e que vai a mellorar a seguranza viaria, como estamos facendo dende a Diputación, con criterios técnicos e con criterios políticos. Moitas gracias. Gracias, señor Regades. Señora voceira do Partido Popular, ten vostede a palabra. Sí, moitas gracias.
Bueno, señor Regades, nos que traballamos por impulsos, bueno, digo vostede que estamos despistados, non sei, quizás este vostede despistados, porque agora en Valencia surdiulles outro problemilla, bueno, a ver si como van as cousas. Mire, di vostede que todos os veciños son iguales, pois parece ser que non, parece ser que non, porque, mire vostede, voy a por un exemplo, é na mesma zona, teñen vostedes aquí, non queren continuar con os tramos que xa sai un proxecto pagado, un proxecto iniciado, que xa leva varios tramos feitos, e agora non queren continuar co resto que queda nas mesmas condicións que o que veñen aquí a reclamar os veciños, nada máis que iso, fíxese vostede. Entón, resulta que aí vaise de precio, supóñeme que irá de precio, non sei, e que agora foron os técnicos ali a ver, pois tamén foron antes, porque había proxectos, e hai un proxecto, como lle estou dicindo, co cual non sei se os técnicos de agora non son os mesmos de antes, se antes non facían ben as cousas, non o sei. Nos simplemente dicimos que hai un proxecto e que se continue con ese proxecto. E a día de hoxe vostedes levan 3 anos aquí gobernando e nin un metro máis se fixo ali. E iso é o que están demandando os veciños, e creo que é de xustiza que o demanden. Mire, Con respecto a que todos son iguales ou existe moito ou é pouco, mire, voulle por un exemplo na mesma parroquia, no mesmo concello, perdone, en outra parroquia, teñen vostedes en Queimadelos, unha parroquia, unha entidade menor, gobernada polo Bloque Nacionalista Galego, no que acaban de meter ali máis de 100.000 euros en pouco máis que 100 metros cuadrados de empedrado, que eu non digo que non este ben nin este mal, pero é para pôr en valor, é para pôr na mesma balanza o mesmo tipo de cuestións. É dicir, ali gastan máis de 100.000 euros en empedrar 100 metros cuadrados por unha carretera que pasan todos os días tractores e camións pesados, que vai durar o que vai durar. E resulta que aquí non queren invertir, non queren continuar co proxecto que existe, porque, bueno, pois porque non é axustado, ou porque se vai de precio, ou non sei ben. Mire, eu, sinceramente, dígolle e repítolle, isto é unha demanda dos veciños, creo que de xustiza darlle o que se merecen eses veciños, que sean moitos, señor Benítez, ou poucos, a min dame igual, non sei de onde sacou vostede o dato, o índice ese de vehículos diarios, non sei de onde o sacou, que respeto, non estou en contra dele. Agora ben, a Diputación creo que está para contribuir ali donde hai menos poboación, para favorecer as estradas, para construir estradas, para mellorar, etc. Porque donde concellos grandes, donde teñen moita poboación, xa non fai falta a Diputación para que este aí. Entón, aí é donde teñen que estar realmente, e aí é donde se mira un goberno da Diputación que está cos veciños, e non que diferencia uns veciños de outros. Aquí non se vien a pedir nada que sea unha barra basada, non, señora? Aquí hai un proxecto, eso se está pedindo que se continue cos tramos nas mesmas condicións que se fixo ata agora. Se se fixo máis ou menos a mitad e queda outra mitad, pois só hai que rematar. Rematou o seu tempo, logo ten 2 minutos para pechar, como sabe. Señor Benítez, ten vostede a palabra. A verdade é que non pensaba intervir, pero como soltou aí varias cousas que non son verdade, pois me vexo obrigado a entrar, porque vamos, vostede base a súa intervención en que non queremos facer, e acabamos de explicar que temos un proxecto e que temos faltan os terrenos para poder acometer ese proxecto e hai unha disposición política de poder desenvolver ese proxecto, e vostede non queredes facer. Vamos, é que estou dicindo que existe un proxecto reformulado con criterios técnicos, porque non, digo eu, que non serán os políticos ahora a determinar o largo que teñen que ter as estradas, así nos pasa logo que nos pasa, o que pasou co AVE e os informes da Comisión Europea desta semana, non? É dicir, que veñan os políticos a decir como teñen que ser as infraestructuras, non? Pois hai criterios técnicos que definiron como ten que ser e fixeron un proxecto que está rematado e pendente dos terrenos para poder, que nos poña a disposición os terrenos para poder acometelo e investir 865.000 euros ali en Barcia de Mera, na estrada de Barcia de Mera. Pois ese é o resumen, que non sei, vostede pasea a súa intervención en que non queremos facer e estou dicindo que estamos en disposición de facelo. E o que estou, o que dixen na miña primeira intervención, e volvo a decir, é que vou intentar motivar ao Partido Popular a que axude a conseguir eses terrenos que
por un escaso 20% de veciños non se conseguiu. Entón, que o Partido Popular, tanto o seu representante dos veciños como o Partido Popular de Mondariz, que axude a conseguir eses terreos para poder acometer esa obra. E que axude, que lle diga aos veciños que poña, que vai ser unha mellora para a súa calidade de vida e que, polo tanto, poña a disposición os terreos. E de respecto que comentou de Queimadelos, é dicir, vamos a ver, en Queimadelos se investiron 40 e pico mil euros, como o resto de Mondariz, como no resto da provincia, porque este goberno apostou por colocar dispositivos de calmado de tráfico, cousa que vostedes ainda non entenden. Cando nos están recoñecendo a Dirección Xeral de Tráfico e o resto das administracións do Estado, vostedes ainda non entenden. Pero non só foi en Queimadelos, foi en Mondariz, no resto de Mondariz e no resto da provincia. E respecto ao que non sabe onde quitei o número de vehículos, me parece mentira que unha diputada provincial me diga que de onde saquei o IMD. Cando aquí se produciu unha contratación, que vostede debería de sabelo, e se anunciou en prensa, precisamente, hai creo que apenas 3 semanas ou 4 semanas, de que o contrato de medición de todas as estradas provinciais, que a través de un contrato con unha empresa se mediron todas as estradas provinciais e se mediron os vehículos de todas as estradas provinciais. Iso foi presentado aí 3 ou 4 semanas. E pediría, me están apuntando agora mesmo, que está na web da Deputación de Pontevedra. Entón, pediría ya, diputada, que, bueno, pues que sexa un pouco máis de rigurosa e que consulte a web de vez en cuando, porque aí hai moita información de todo o que facemos, que é moito, e entre elas é medir as estradas provinciais, os vehículos que pasan por as estradas provinciais. Todo o seu tempo, señor Benítez. Señor Regades, ten vostede a palabra. Moitas gracias, señora presidenta. A verdade é que me sorprende moito, non? Toda a intervención do Partido Popular. Que o Partido Popular, no día de hoxe, en as vivencias que está pasando nos últimos meses, a primeira vez que prospera unha moción de censura por hixiene democrática e que nos veña aquí a dar lecciones, eu creo que deberían de estar, cando menos, un pouco contingentes e pedindo disculpas a xente, as mulleres e os homes de España, deste país. Pero, bueno, vamos a centrarnos na moción, senón se nos vai albarotar o señor diputado, o señor Bas. Entonces vamos a centrarnos na moción. A verdade é que o Partido Popular non nos vai a impedir, metendo paos na roda da bicicleta, a que sigamos facendo obras en Mondariz. Porque estamos encantados en facer obras en Mondariz. E vamos a facer esta mellora na estrada provincial 4306. Pese que empece e fagan a demagogia que queiran os señores do Partido Popular. Porque a verdade, eu non sei se estuvo usted alguna vez nunha batalla das flores. Empezan a caer pétalos de flores seguido. Pois se usted está en Mondariz, mira obras da Diputación seguido. Calmados de tráfico, a biblioteca, o mercado, obras de saneamento, obras de viales, instalaciones deportivas. Estamos en todos os eixes principales, actuacións constantes no Concello de Mondariz. E por desgracia, para o Partido Popular, e por ventaxa, para as veciñas e para os veciños, vamos a seguir facendo esta batalla de inversións, esta batalla das flores no municipio de Mondariz. Gracias. Gracias, señor Regades. Ten vostede a palabra. Sí, gracias, presidenta. Señores, si están de acordo, voten a favor. Non teñen máis que votar a favor, non entendo eu por que queren cambiar outro proxecto. Se están de acordo e queren mellorar as estradas, e a estrada en concreto, en particular, que estamos aquí demandando e que demandan os veciños, pois voten a favor, non teñen máis que facer iso. Eu o único que sei é que acabamos no punto anterior de adxudicar un contrato de máis de 11 millóns, unha privatización con empresas, e para Mondariz parece ser que non hai cartos, non hai diñeiro, polo tanto, bueno, eu creo que deberían analizar iso. Señor Benítez, eu en Queimadelos, ali calmado o tráfico, non sei, ali hai empedrado. Non sei se agora para calmar o tráfico fan empedrado, pero bueno, eu non, é o que me referín, para que poñan na balanza os veciños dun sitio e os veciños doutro. Señor Regades, eu creo que nós non temos que pedir disculpas a ninguén. O noso o Partido Popular gañou as eleccións e viu o Partido Socialista aliouse con calquera, adiouse con calquera para quitar do poder a quen estaba. Nos representamos a maioría dos cidadáns
e punto. E non temos nada de que avergonzarnos, non temos nada de que avergonzarnos. Compártese, señor. Compórtese, señor Regades. En referencia á obra, eu creo e insisto que é de xustiza atender a demanda dos veciños de Mondariz e da parroquia de Covelo de Barcia de Mera. Polo tanto, o que deberían facer aquí é votar a favor desta moción e deixarse de estar dándolle voltas para arriba e para baixo, para o final. E iso sí que sería unha realidade, e sería estar cos veciños que tanto defenden e sempre teñen o seu discurso mesmo, os veciños son todos iguais, os veciños non sei que, e ao final a realidade é outra ben diferente. Moitas gracias. Gracias, señora voceira. Sometemos a votación a moción do Grupo do Partido Popular solicitando a continuación do ensanche mellora na estrada provincial EP4306. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada por 13 votos en contra, unha abstención e 10 a favor. Pasamos ao punto 9 da orden do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular, pola que se solicita que a Deputación habilite unha liña de axudas dirixida ao Concello de Tui e aos damnificados da traxedia de Paramos Tui. Gracias, señora presidenta. Quería comenzar a miña intervención saudando ao señor alcalde de Tui, aos veciños e veciñas da parroquia de Paramos e ao mesmo tempo pedirlle disculpas por aqueles veciños e veciñas que non puderon asistir a este pleno, que non poden estar en esta sala porque a nova Diputación prohíbe entrar os veciños sin identificarse. Esta é a nova regla das portas abertas, e veciños que queren asistir a un pleno donde os diputados debatemos unha moción para reclamar axudas aos mesmos teñen que quedar fora porque non traen o seu DNI. Esa é a realidade. Quería tamén agradecer a intervención do señor Salvador Salvi, e porque na exposición de motivos, por favor, por favor, por favor, non pasou nunca na historia desta Diputación, non pasou nunca hasta que llegaste vosotros, non pasou nunca, non pasou nunca esa Diputación hasta que llegaste vosotros. Perdón, compañero, perdón, compañero. Señor Regades, a ver, señor Regades, señor Regades. Señor Regades, a mí me parece que este tema que estamos a debatir é moi importante e que non podemos entrar, señor Regades, aténdame, creo que vostede non pode entrar na provocación do Partido Popular. Creo que obrigatoriamente temos que ser respetuosos neste tema. Deixe vostede que o Partido Popular diga cousas que nada teñen que ver co de verdad profundo desta situación. Non lle entre. E agora lle vou a volver a dar 4 minutos, porque... Non, 5 non, lle vou a dar 4, que é o que lle corresponde. Un o perdeu falando de cousas que non teñen nada que ver con esta moción. Así que, cando falte un minuto, se acabaron os 5. Gracias, presidenta. Para vostede que os veciños queden fora deste salón non é cousa importante. Ben, O importante é que cada un se retrata nas súas formas, na súa exposición de motivos e na educación que cada un hoxe aquí manifesta diante de todos os veciños de Paramos e de Tui. Esta moción tiña que ser debatida o pasado 25 de maio. Por aquel entón o Goberno non considerou que era urxente. Agora dicen que é un tema importante e urxente. Vaya por diante o noso recordo aos falecidos, aos seus familiares e a nosas condolencias polo que aconteceu naquela tarde do día 23 de maio, un suceso que nunca tuvo que haber producido, pero que, lamentablemente, na historia do Concello Veciño de Tui quedará na súa triste memoria e recordo. O noso apoio foi manifesto dende o primeiro momento. Todo o mundo, de boa fé, por suposto, ali estuvo, cada un axudou co que pudo, con ánimos, con abrazos, e con todo aquilo que cada un considerou. Pero o importante é intentar entre todos, é triste que viñamos aquí pretender por parte do Goberno tirar trastos á cabeza a este grupo, o importante
é que demostremos realmente a vontade política de axudar aos afectados. De pouco vale que nos reprochemos e nos botemos a cara se un fixo máis, se un fixo menos, se un puxo un camión, se outro non puxo ningún, cando os afectados que aquí están e moitos que quedaron nas súas casas ven o día a día con preocupación e que entre todos non seamos capaces de buscarlle solución. É certo que unhas administracións levan traballado, seguramente insuficientemente, seguramente é reprochable moitas das cousas que se fixeron de diferentes administracións, tanto sexa local como autonómica. Pero é certo que algo fixeron, é certo que algo puxeron en marcha, é certo que puxeron líneas de axuda, é certo que estuveron ao pé do cañón ao lado dos veciños. Pero xa digo, seguramente para algúns veciños non é suficiente, seguramente non teñen, teñen razón en protestar, en demandar máis e mellores axudas e, sobre todo, máis áxiles. Estou convencido de que aqueles que de boa fé, de boa corazón e con toda boa intención puxeron enriba da mesa medidas e axudas teñen dereito a que os veciños lle reclamen, pero aqueles que non puxeron a día de hoxe ni un só euro, salvo aqueles que por lei lle pertence ao Concello de Tui a través dos plans provinciais, plan concellos e outros plans que esta institución saca para todos os concellos da provincia de Pontevedra e non só exclusivamente para o Concello de Tui, teñen moito máis dereito a reprochar e a reclamar o que na mañá de hoxe escoitamos pola voz do representante desta plataforma. Está ben querer evadir a responsabilidade, señora presidenta, pero non está nada ben recoñecer a realidade de que esta institución non puxo un só euro excepcional en riba da mesa para os afectados. Ojalá non fixera falta, ojalá non fora preciso, pero a realidade é a que é. E a realidade é que esta institución ten nas arcas 163 millóns de euros sin gastar porque, como todos sabemos, non son quen de executar o orzamento anual da institución e, polo tanto, quedan remanentes en tesorería sin gastar. A día de hoxe, como digo, 163 millóns de euros ten a Diputación de Pontevedra nas arcas desta institución. E non teñen a vontade política, porque isto sí que é unha vontade política de un goberno que non quere sacar unha línea de axudas para os afectados. Nin tan siquera 3, nin 4, nin 5, nin 2,5, 0. Tan só lle dicen os representantes da Corporación Municipal que distribuyan os fondos que lle pertencen por lei. Matou o seu tempo, señor voceiro. Logo ten 3 minutos e 2. O seu tempo son 5 minutos. Se non hai máis palabras, sometemos a votación. Señor Mosquera, ten a palabra. Non sei se quere. Grazas, señora presidenta. Bos días a todos e todas. Ben, eu creo que intentar enredar coas desgracias alleas é do máis ruín que se pode facer na vida. Discúlpeme un segundo, señor Mosquera, que o señor Jaco me pediu... lle importa, porque lle correspondería a ele a pedir un máis tarde. Señor Jaco, meten vostede a palabra. Sí, grazas, presidenta. Con toda a brevidade. Dende a colección son, lamentamos profundamente o cruce de declaracións que en nada axudan as víctimas. É un sinfín de despropósitos que ademais quitan a lupa do que é a raíz do problema para poñer en liortas políticas que en nada van a axudar as víctimas. E non parece esta moción unha búsqueda de solucións, senón unha continuación desas liortas, e acabamos de velo. Nos, dende logo, non imos a contribuir a ese tipo de liortas, e imos a absternos nesta moción por eses motivos. Recibimos ao principio da sesión unha enmenda do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego que, a verdade, parecenos moi interesante, porque sí que toca puntos importantes, como axilizar a tramitación das axudas, axilizar a tramitación dos expedientes da deputación, ou que se axiliza a declaración de zona gravemente afectada por emerxencia de protección civil, que sería algo imprescindible e que hai que facer xa. Pero, bueno, é unha lástima que non estemos a debatir isto como moción e que estemos a debatir outro tipo de asuntos, efectivamente, dunha maneira bastante desafortunada. Moitas grazas. Gracias, señor Jácome. Agora sí, señor Mosquera, ten vostede a palabra.
Gracias, señora presidenta. Bos días a todos e todas outra vez. Eu repito, gustaríame non ter que intervir e non ter que tratar este asunto aquí, porque estou convencido, teño para min, e creo que o fixemos sempre, de non aproveitar e intentar xogar con malas informacións, co dor e ca preocupación da xente. Eu levo aquí 27 anos. 27. Vinas de todos os cores. Temporais, enchentas, incendios, traxedias varias. Non sei se máis graves ou menos que esta, posiblemente menos, podo conceder eso. Pero vinas moitas. Esta diputación que gobernou durante 24 anos destes 27, o Partido Popular, nunca sacou ninguna liña de subvencións directa para os afectados, nin tan sequera para os concellos afectados. Nunca. Vale. Entonces partamos de aí. Será por algo. Nin presidindo o señor Mera, nin o señor Abeledo, nin o señor Luzán. Vale. Por qué? Por qué? Porque hai un motivo elemental, é moito máis de 2013, porque cada un ten as súas competencias, é meterse no outro, é meterse donde non toca. E desde 2013, que a lei de racionalización que aprobaron ustedes, por certo, as administracións temos prohibido, non é antes que era optativo, hasta o 13 era optativo, e foron moitos anos antes, houve moitas, e nunca se fixo nada de iso, non é optativo. Vale? Nos, por exemplo, para sacar unha liña de axuda de ese tipo, teríamos que ir permiso a xunta, o sea, 3 ou 4 meses. Vale? Entonces, estar tirando contra a Diputación, como están facendo en Tui, é unha gamberrada. Mire, se a Diputación non fixera todo o que podía facer legalmente que estaba na súa man, non mandar asistentes sociales, mandar arquitectos ou que sea, critíquenos, e daríamos a razón, e poñeríamos colorados. Pero esa crítica non se fai. Creo que a Diputación fixo todo o que podía facer, está disposta a facer todo o que pode facer. Vale? Entonces, non, esa línea me parece que estar engañando aos veciños, estarnos engañando, estar xogando cos sentimentos, francamente, pareceme deleznable. Critíquenos, se non fixemos o que podíamos fazer, pero non nos pido o que nos pudo facer. Antes usted decía, por casualidade interveu, decía que pedirle a Xunta que pare un expediente, pedirlo, é pedirle a Xunta que prevarique. Usted non está proponendo que nos prevariquemos aquí directamente. Collo o argumento, xa que usted o di. Mire, e remato, entérese ben das cifras. Me parece, non sei se é por novatería ou é por manipulación, non o sei. A Diputación ten 163 millóns, sabe por qué? Porque están concedidos aos concellos e, polo tanto, non ten nada deso disponible. Cando os concellos vayan pasando a justificación das obras, ten o que pagar, non se pode dispoñer de nada deso. De nada de eso, se non o sabe, hombre, creo que era ben que supera. Ben, nos en este momento remanentes, desde que di usted, remanentes non temos nada. Non temos nada de remanentes na Diputación. Temos en conta esos cartos pendientes de pagar, pero xa están axudicados, o sea, non podemos dispoñer deles. Ben, sin embargo, por exemplo, o Concello de Tui, e teño aquí a liquidación, si ten 9.746.000 euros de remanentes, estes sí, libres. Pode gastalos no que queira. Pode gastalos. A Xunta di que vai pillar 7,5. Non é o problema de cartos, se sabe usted perfectamente. Non é o problema de cartos. É o problema que hai unha legislación e hai unhas competencias que hai que axustar e hai que leválas. Por certo, e repito e remato, que non teño ganas de falar moito máis deste asunto, porque me parece noxento, a maneira que o plantexaron no pleno pasado e máis neste. Repito, remato, se facemos algo que este na nosa man, que non supoña reventar todos a legislación e os criterios que estamos usando, critiquio e poñerme colorado. Esta liña parece unha semelgonzada. Así o digo e así o teño que dicir. E creo que é unha falta de respeto e demais. A xente está dicindo que sou de Porrense, non sei que, é mareala intencionadamente e dicir, non, a culpa da Diputación. Ala, fagan campaña por tú e sacan uns megáfonos dicindo que a culpa da Diputación. Pero é falso. E repito, e vou má historia, Vou má historia e dígame se me teño que tragar algo do que dixen. Se me fallou a memoria tamén, pero nin no 2006, nin tal, mire con os incendios de 2006, as enchentas, nos temporais, mire que houve danos, Nunca houve. Nunca, nin tan sequera cando foi nunca máis. O do Prestige. Nunca. Por qué? Porque non pode. E desde 2013, moito menos. Moitas gracias.
Gracias, señor Mosquera. Señor López Fonte, en vostede a palabra. Gracias, presidenta. Buenos días a todas y a todos. Precisamente por haber convivido en estos días, más de un mes, con los afectados por esta situación, siento, señor Rodríguez, una profunda vergüenza. Siento una profunda vergüenza y una profunda indignación por la intervención que ha hecho usted. Porque después de esa intención de que no hubiese liortas políticas, lo que ha hecho usted aquí es intentar incendiar un enfrentamiento entre instituciones y, por lo tanto, es una absoluta vergüenza. Mira, es evidente que cuando se produce, lamentablemente, una situación de estas, la respuesta de las administraciones tiene que ser inmediata. Pero tiene que ser inmediata en una rigurosidad bajo dos cuestiones. La primera, los recursos que se gestionan y las competencias que le son propias a cada administración. Se adentraba el vicepresidente en este tema. Esta moción, y lo ha demostrado usted perfectamente con su intervención, solo trata de politizar esta cuestión. Es absolutamente falso y un ejercicio de hipocresía el que sienta tanta preocupación por los vecinos para decir a continuación lo que usted ha dicho. No se puede utilizar, señor Rodríguez, este salón de plenos simplemente para intentar conseguir réditos electorales. Es una vergüenza. Pero mire, yo más allá de la indignación que me ha provocado, primero su moción y segundo su intervención, yo voy a hacer otro tipo de intervención. Porque lo decía muy bien el señor Jácome, aquí lo que hay que hablar es en positivo, lo que hay que hablar es intentar de buscar soluciones. No se solucionan las cosas con los dos puntos que han hecho en sus dos puntos de la moción que ustedes presentan. Yo espero de verdad que si tanto les preocupa a ustedes esta situación, acepten la enmienda de sustitución que hemos planteado. Porque es un conjunto de actuaciones, esto no es la Diputación, esto no es la Xunta, esto es el Concello, esto es una tarea de todos. Y espero que no diga que no cuando hablamos de instar al Parlamento de Galicia a la creación de una comisión de investigación para delimitar las responsabilidades de Invigilando. Espero que no diga que no cuando se insta a la Xunta de Galicia a dotar de asistencia psicológica a los vecinos de Tui. Espero que tampoco diga que no cuando se dice instar a que se aumente la partida para la construcción de nuevas viviendas de aquellos que tienen las competencias. También proponemos el que haya una mayor implicación, y ha sido reiterado por las consellerías de Medio Rural, Industria, Sanidad y Medio Ambiente. Realizar los informes preceptivos para la realización en rigurosidad de un estudio de residuos previos para el desescombro. También agilizar la tramitación de las ayudas de vivienda, porque mucho se está diciendo aquí, pero también es verdad que las personas reconocen que todavía no han recibido ninguno de los apoyos comprometidos. También instamos a que la Xunta colabore con el Concello de Tui para la incorporación de profesionales al gabinete urbanístico, porque es donde está el personal técnico y especializado que esto lo puede hacer. Y también buscar fórmulas que agilicen los condicionamientos legales para una pronta rehabilitación. También buscar unos espacios demandados por la comunidad magrebí donde puedan enterrar dignamente a sus víctimas. También apoyar la ejecución de las figuras urbanísticas propias del concello y agilización de la recepción de las ayudas. Pero también instamos, dentro de ese concepto global y conjunto, a la Diputación. Y a la Diputación entendemos que se debe de agilizar la tramitación de expedientes presentados por el Concello en el programa de Porense. Claro que este programa permite actuar en la rehabilitación y reposición de los servicios. También instamos a la Diputación a la tramitación de los expedientes del Concello de Tui, Plan Concellos 2017 y 2018, ofreciendo disponibilidades de cambios. Y también agilizar la tramitación de los expedientes que el Concello de Tui pueda presentar con cargo a la línea 1 del Plan 2019 por 740.000 euros. Yo lamento muy mucho que el alcalde de Tui no haya sabido explicar perfectamente que este adelanto de los fondos de 2019 vienen precisamente generados para cubrir las actuaciones de incendios que se produjeron el año pasado. Otros concellos lo han hecho.
el Concello de Tui lo puede hacer perfectamente. Nosotros seguiremos trabajando con el Concello de Tui a través del Consorcio de Bomberos, seguiremos poniendo a disposición, y aquí lo decimos, del personal de esta institución. Finalizó su intervención, gracias. Luego puede continuar. Señor Rodríguez Dávila, tenga usted la palabra. Gracias, señora presidenta. Mire, señor Fon, yo no llevo a entrar nos calificativos da súa intervención. Cada un, como dixen antes, se retrata na súa intervención. A verdade é que en eso vostedes son moi hábiles, botar balón fora, falar de asuntos de outras administracións, pero e a Diputación? Pois estamos nun pleno da Diputación, estamos nun pleno provincial, non sei se se olvidou, igual está pensando vostede en outra cousa, pero estamos nun pleno provincial. A Diputación ten competencias. A Diputación pode facer convenios de colaboración con diferentes administracións. Co Concello de Tui se fan convenios con outros concellos para facer campos de herba artificial, para facer paseos, para facer carrillas bicis, etcétera, etcétera, de millóns de euros, e resulta que non se pode facer un convenio de colaboración co Concello de Tui por X millóns de euros para que invirtan nas infraestructuras municipais de estradas, de alumeado público, de saneamento. Eso non lle soa, verdad, señor Fon? Eso no. Pena que seguramente o señor alcalde de Tui podera decir alguna cosa máis hoxe aquí, porque a verdade é que vostede que diga que a línea 1 do plan concellos do ano 2019, perdón, a línea 1 do plan concellos do 2019, diga vostede que foi pensada precisamente para poder gastar en causas como estas, en fin, a quen quere vostede tomar por tonto? Pero está dicindo vostede que esa adianto que permite o plan concellos é precisamente, exclusivamente para acontecementos tristes como o que sucedeu en Tui? Poñan vostedes en riba da mesa euros que é o que precisa o Concello de Tui, os afectados, para axudar a paliar esta situación. E insisto, me parece moi ben que se siga instando a outras administracións a que poñan máis recursos. Por suposto que ten o noso apoio. Pero non nos olvidemos da competencia e da responsabilidade que ten esta institución e o goberno desta institución para cos afectados de Paramos en Tui. E se vostedes queren e teñen vontade política, o poden facer. E puxen un claro exemplo de convenios directos co Concello de Tui. É vontade política, señor Fon, o dixo vostede moi ben na súa roda de prensa. Cando non hai vontade política, hai que buscar excusas de todo tipo para non dar a cara e axudar a quen o precisa. Polo tanto, non valen falsas excusas e meterse debaixo da mesa e botarlle a culpa aos demais. Os demais seguro que teñen alguna culpa, pero vostedes moita, porque a día de hoxe non hai un só euro encima da mesa excepcional extra para o Concello de Tui e para os afectados de Paramos. Nada máis. Señor Mosquera, ten vostede a palabra. Sí, é que de verdad que xo dixen antes, prefería non intervir, pero non sei como decilo por ser suave. Mire, o mecanismo de adaptar os cartos do ano seguinte para atender non inventamos nós, fixo o señor Louzán, vale? Entón, cal é a situación de Diputación nestes momentos? Sí, acumulou cando foron os temporais. Cando foron os temporais, dixo que se podía adiantar, xustificou no por eso, vale? A ver, entón, o descoñecemento é moi ousado, eh? Cal é a situación da Diputación nestes momentos? De que todo o crédito que temos está comprometido, vale? Vale, en todo caso, se era. E cal é a situación do Concello de Tui? Que ten moitos cartos, que teña problema de mobilizalos, que teña problema de mobilizalos é outra cousa, é un problema legal, é un problema que a súa intervención o que sea. Ten moitos cartos, o problema non é de cartos. Non é de cartos. Cal é o problema? Que quere? Exactamente que problema teñen en Tui? Que problema ten a corporación e teñen ustedes? Que teñen? Porque claro, non é esa dificultad. Que pasa? Queren facer campaña contra o anterior alcalde que presentaron a moción de censura a conta de atacar a Diputación? Dunha maneira absurda, repito, porque non, nunca se fixo nesta casa, desde que estou aquí, polo menos, diputado. Nunca. Entón, quere, que quere, exactamente? Por cartos non é que o Concello ten 10 millóns. A Xunta vai por cartos, cal é? O problema de tramitación, que quere exactamente? Que é o que queren?
Se aí dixen antes, no caso que romperamos todas as normas e tuveramos cartos, que non os hai, pois resulta que teríamos que pedir permiso, porque non é unha competencia propia de Diputación. Entonces, o sea, retrasaríamos non sei canto tempo, o sea, que non é o problema. O que se quere é agilidade resolver as cousas. Ben, a min parece moi ben o PP volva polas andadas. Empezou un mandato abraveando a xente e quere seguir. Agradece moito ao público que está tendo un comportamento exquisitamente correcto. Agradezo yo de corazón, a moito máis nivel do que están ustedes, desde logo que sí. Agradezo yo. Entonces, repito, se a Diputación algo do que ten que facer non o fixo, díganos. Se o que queren é arreglar non sei que problemas internos da corporación de Tui ou incapacidade para resolver certas cousas, que algunhas son moi complicadas por cuestións legais ou que sea, ben, eu non sei exactamente o que queren. Eu insisto, sempre foi como, as cousas como foron, sempre as axudas sempre viñeron da Xunta ou do Estado, nunca foron da Diputación, nunca, repito. E, polo tanto, parece improcedente, parece unha maniobra francamente miserable o que están facendo. Non sei que queren salvar en Tui, non sei que problemas teñen, seguramente hai incapacidade de xestionar, por iso teñen a tira de cartos ali no Concello, non sei cal é o problema. Gracias, señor Mosquera. Señor Font, ten vostede a palabra, simplemente lle quería decir que sigan ese tono amable e educadísimo que tivo durante todo o rato, que non permita entrar en debates noutro tono, porque hoxe pola mañán lle dixeron o vocero do Partido Popular que tiña que decir que éramos maleducados, e o está a repetir en todas as mocións cando intervén, cousa que é absolutamente falsa. Está vendo un tono absolutamente educado. Eu lle pido que o manteña así, señor Font. Ten a palabra. Gracias, presidenta. Sí, lo mantendré, porque primero suele ser mi tono habitual. Lo que ocurre es que debo de reconocer que siento una profunda indignación y una profunda vergüenza, señor Rodríguez. Y la siento cada vez más. Mire, yo no vengo a mostrar aquí habilidades en un tema tan serio. Vengo y lo estoy haciendo desde hace muchos días, como mis compañeros y mis compañeras de gobierno, intentando aportar a la solución de este problema, intentando estar al lado de los que realmente lo necesitan. Y lo que es evidente es que usted parte de un concepto muy malo para tratar este problema, que es el concepto de la culpa. Se preguntaba el vicepresidente qué es lo que quieren, está muy claro. Echarle la culpa a los demás y ustedes salvarse. Pero esto no va de esta historia, señor Rodríguez. Esto va de una historia en la que cada administración tiene que actuar en lo que le corresponde, en que ninguna puede hacer dejación de competencias. Y a usted debería de darle vergüenza que cuando esta diputación ni puede ni ha hecho nunca lo que ustedes pretenden, insista con la única intención de politizar esta cuestión. Mire, nosotros, porque yo hablo en positivo, desde el primer momento estuvimos allí. Desde el primer momento estuvo el consorcio de bomberos, los primeros en llegar. Y todo lo que voy a decir no es para presumir. Todo lo que voy a decir es lo que le corresponde a la Diputación, lo que hicimos y lo que no se nos puede decir nada en contra. Estuvimos allí el primer día, pero es que al día siguiente estaban 6 trabajadores del Servicio de Cohesión Social apoyando a la asistenta social del Concello. Estaban 2 aparejadores del Servicio de Arquitectura de la Diputación. Dentro de un lógico desconcierto y descontrol, ellos estaban allí trabajando. Propusimos la creación de un gabinete de crisis en la que hemos estado y seguimos participando. Pero es que fuimos también la Administración que preparó el informe necesario para que se declare la zona, todos conocida como catastrófica. Y todo esto lo hemos realizado desde el primer momento. Y estamos a día de hoy en contacto permanente con el Ayuntamiento de Tui para la tramitación de los distintos proyectos que se puedan hacer. Todo esto lo hemos hecho. A través del Servicio de Cohesión Social se pueden pedir ayudas de emergencia. Y usted me preguntaba que si de Porense lo hicimos precisamente para esta situación. No, no me confunda, señor Rodríguez. Se hizo para esta y para más. Pero lo que es evidente, y lo he dicho alguna vez públicamente en el gabinete de crisis, es que el Plan Concellos contempla lo ordinario que necesitan los ayuntamientos, pero también lo extraordinario.
y lo extraordinario está incluido dentro del ordinario, y buena prueba de ello es que otros ayuntamientos han hecho. Hablemos en positivo, ayudemos a los que lo necesitan y no politicemos. Tenga palabra para rematar o debate. Sí, gracias, señora presidenta. Señor Mosquera, o que quero, en primeiro lugar, é un tono moderado e non agresivo, que parece que vostede está moi enfadado. Señor Fon, se vostede non sabe o que ten que facer a Diputación, o que deberían de facer é deixar gobernar a quen ganou as eleccións, senón xuntarse os perdedores. Se vostede non sabe que esta Diputación pode facer unha modificación de crédito e pôr unha línea de axuda a través dun convenio co Concello de Tui, apaga e vámonos. Se vostede non sabe pôr en riba da mesa recursos para os afectados, mal vamos. O que teñen que ter é vontade política de pôr recursos para os afectados e para o Concello de Tui, cousa que a día de hoxe, por moitas voltas que vostede queira dar, non puxeron. Fala vostede de técnicos de axudas. Por suposto, benvida foi, pero a maiores, ou é que non estuveron ali diferentes colectivos de emerxencias como que puxo a Diputación? Eso está moi ben, e foi necesario, e todo o mundo agradece, faltaría máis, pero a maiores hai que facer algo extraordinario como están facendo outras administracións, que xa digo, seguramente insuficientes, pero algo é algo, e sobre todo cando outra administración como a Diputación non pó un só euro en riba da mesa. Miren, non van votar en contra do Partido Popular, van votar en contra dos veciños que precisan da axuda da Diputación e que vostedes lle negan. Mire, non pensen que todos son votantes do Partido Popular, que igual é o que os confunden. Hai veciños afectados e o importante son as persoas, non son as ideoloxías políticas. Vostedes siguen no marketing, no slogan, na foto, e os veciños siguen na triste realidade sin contar que axuda da Diputación. Todo o noso apoio e todo o noso ánimo, porque entre todos conseguiremos que máis pronto que tarde pois pasen a este tráxico suceso. Lamentablemente, sin axuda da Diputación, como queda de manifesto na mañan de hoxe. O sentimos, de verdade pido desculpas porque non consigamos o apoio do Goberno Provincial, pero a vontade política está. Señor Santiago. A votación, a moción do Grupo Provincial do Partido Popular. Votos a favor. ¿Aceptan a enmenda proposta polo...? ¿Sí? ¿Acepta a enmenda? Dígame. Nos, o que non podemos aceptar é unha enmenda, unha moción, cando vostedes non aceptan votar... Nos aceptamos que voten por separado. Preséntenos como moción e votamos a favor. ¿Aceptan a enmenda ou non aceptan a enmenda? A ver, lle volvo a repetir. Hai unha presentada unha moción de sustitución a súa... E vostede ten que decir si acepta ou non acepta. Vale, e o Partido Popular non acepta crear unha comisión de investigación para delimitar responsabilidades de invigilando que poderan ter sido... Voy a leer a enmenda. Que ten sido incumpridos atendendo as competencias das administracións. Señor Moldes, ¿quere vostede sentarse aquí? Señor Moldes... Tranquilidad. Señor Moldes, ¿quere vostede sentarse aquí? Non? Pois moi ben. Como presido eu, que non preside vostede, vou a leer a enmenda. Señor Moldes, que lles pasa? Mire, señor Moldes, intenten vostedes provocar o que queiran, que non vou entrar na súa provocación. Vou a leer a enmenda que vostedes non admiten. Vale, a enmenda. Di, instar ao Parlamento de Galicia a creación dunha comisión de investigación para delimitar as responsabilidades de invigilando que poideran ter sido incumpridas atendendo as competencias das administracións involucradas. Instar a Xunta de Galicia a dotar de asistencia psicolóxica ás víctimas do sinistro coa creación dunha praza temporal en Tui, evitando así que as persoas afectadas teñan que desplazarse por vía ordinaria ao Hospital Álvaro Cunqueiro.
instar a que se aumente a partida para a construción de novas vivendas, asegurando a asunción total do coste das mesmas. Instar a Xunta de Galicia a dar resposta á necesaria implicación das Consellerías de Medio Rural, Industria, Sanidade e Medio Ambiente para todos aqueles aspectos dos seus ámbitos de actuación e competencia. 4. Realizar os informes preceptivos para a realización dun estudio de xestión de residuos previo á realización do desentullo da zona afectada debido á presencia de contaminación por amianto. 5. Axilizar a tramitación das axudas de vivenda ás persoas afectadas e garantir o pago comprometido para os alugueres, tendo en conta que a día de hoxe as víctimas aseguran non ten recibido un seguro de apoio económico comprometido polo Goberno galego. Este punto 5 debería ser modificado porque parece ser que se recibiron o 40%, fíxense si sou xusta. 6. Colaborar co Concello de Tui para a incorporación de profesionais ao gabinete urbanístico para prestar asesoramento tanto técnico como xurídico, tendo en conta que a Xunta dispoñe de recursos humanos en materia de urbanismo dos que outras administracións carecen por non ter competencias nese ámbito. 7. Buscar fórmulas que asilicen os condicionantes legais para unha pronta rehabilitación das moitas vivendas que sufriron danos na catástrofe. 8. Asumir a reivindicación das familias afectadas pola explosión e a comunidade magrebí e garantir un espacio digno para poder enterrar as persoas falecidas atendendo a súa relixión. 9. Apoiar a execución das figuras urbanísticas propias do Concello con especial incidencia co que ten que ver co patrimonio competencial da Administración Autonómica. 10. Asilizar a recepción das axudas para as necesidades básicas dos afectados e as afectadas. Di tamén, instar a Deputación de Pontevedra a asilizar a tramitación do expediente presentado polo Concello de Tui ao Plau de Ponrense para a súa inmediata resolución que permita a dotación de recursos a empregar na rehabilitación da zona afectada, garantindo con elo a reposición de todos os servicios urbanísticos, pavimentacións, abastecemento, saneamento e alumeado da zona. 2. Asilizar a tramitación dos expedientes que o Concello de Tui presente ao abeiro do Plan Concellos 17-18, ofrecendo a total disponibilidade do Executivo Provincial para cambiar as prioridades marcadas polo Concello de Tui na súa relación de proxectos a acometer este ano, a fin de que ese diñeiro cuantificado en 1.471.264 € poida destinarse a páramos, moito destes recursos nin siquiera están solicitados para outras obras. Asilizar a tramitación dos expedientes que o Concello de Tui poida presentar con cargo a liña 1 do Plan 2019, dotado para Tui con case 740.000 €, uns fondos que adiantouse este ano para a subsanación de emerxencias ou necesidades. 4. Continuar traballando en coordinación co Concello de Tui nas labouras de emerxencia a través do Consorcio de Bombeiros, poñendo a disposición dos afectados os medios técnicos que poidan requerir, logo de que se asegurara o acceso a máis de 100 vivendas afectadas por parte do Consorcio Provincial exclusivamente. 5. Continuar poñendo a disposición do Concello de Tui o persoal do Servicio de Asistencia Intermunicipal, do Servicio de Cohesión Social, do Servicio de Patrimonio, do Servicio de Novas Tecnoloxías e do Servicio de Arquitectura da Deputación e os servicios jurídicos en relación á situación das familias afectadas pola explosión de páramos. 6. Continuar ofrecendo na medida das posibilidades orzamentarias as axudas destinadas a emerxencias do Servicio de Cohesión Social. E, por último, instar ao Goberno de España a que se asilice a declaración de zona gravemente afectada por emerxencia de protección civil para a zona de páramos, tal e como se solicitou esta deputación no primeiro gabinete de crisis con informe que elaborou, ademais, esta administración. Esta é o que plantexamos como emenda alternativa, é unha emenda a que presenta o Grupo Socialista e o BNG, que ven a delimitar cales serán as axudas que todas as administracións deberían poñer. O Partido Popular presentou unha moción na que dice, un, dirixir ao Concello de Tui as nosas condolencias coas familias das víctimas e a nosa solidaridade cos veciños afectados pola onda explosiva.
algo que está claro que todos os membros da corporación facemos, e dous, que a Deputación de Pontevedra aprobe unha liña de axudas dirixidas ás víctimas e afectados da explosión acontecida o pasado día 23. Esta é a moción que presenta o Partido Popular, esta é a emenda que presenta o Partido Socialista de Galicia e o BNG, que o Partido Popular dice que non acepta e que poñamos a votación a que eles presentaron. Por lo tanto, poñemos a votación a que eles presentaron. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstencións? Queda rexeitada a moción do Partido Popular por 13 votos en contra, unha abstención e 10 a favor. Rematado este punto, pasamos á parte de información e control. No punto 11, dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de maio do 18. Observacións? Non hai. 12, dar conta das resolucións presidenciais. Observacións? Non hai. Queda enterado. Rogos e preguntas. Non habendo rogos e preguntas, ¿hay algún rogo o pregunta? Vergonza lles debería dar. Se levanta a sesión.